Isto é o audiolibro de Embrandán, unha novela escrita e lida por Lucía Ferro. Que dirán de ti os veciños de Brandán? Embrandán é unha obra de ficción. Nomes, personaxes, lugares, eventos e incidentes son produto da imaxinación da autora. Calquera parecido coa realidade é pura coincidencia. A dedicatoria. Para ti que te sentes diferente, que saibas que estás moi ben así. Unha cita ao comezo do libro. Ela recordou como, cando era mozo, insistiran que as mulleres debían ser obedientes, castas, perfumadas e vestidas de xeito exquisito. Agora terei que pagar pola miña persoa eses desexos, reflexionou ela, pois as mulleres non son, a xulgar pola miña curta experiencia do sexo, obedientes, castas, perfumadas e exquisitamente vestidas, por natureza. Só poden acadar estas grazas, sen as cales non poden gozar de ningunha das delicias da vida por medio da tediosa disciplina. Virginia Woolf en Orlando. Prólogo. Hai persoas invisibles para a sociedade, persoas que están aí, pero que non miramos porque nos dan medo, persoas que precisan dunha oportunidade, mas por desgraza non sobran as oportunidades e quen as conseguen non son sempre os que máis as precisan. Embrandán, sábado, 16:34, Cafetería Pombal. A axente Casedo recibiu a chamada mentres facía o seu sudoku diario. Das 4 mesas que alberga o local, 3 estaban baleiras e noutra disputábase unha partida de chinchón. O mostrador, indefenso pola ausencia de camareiro, ocupábano a axente e o seu xornal. Sen quitar os auriculares das orellas, respondeu aos seus compañeiros da central. Un dos xogadores de cartas ficou confundido mirando como aquela muller falaba coa parede. Cun sinal cómplice, un dos compañeiros de xogo tamén se decatou da escena e, xuntos, bisbaron entre sorrisos. Rita Casedo tragou o derradeiro anaco da merenda e dirixiu a vista cara a unha porta de vaivén que se agochaba por trás da barra. Mirou o reloxo e ergueuse do seu asento para aproximarse á altura da cavidade. Non se intuía movemento. Mirou o reloxo unha segunda vez e, antes de abandonar a cafetería, deixou xunto ao xornal o diñeiro correspondente a un café con biscoito. Ao saír do establecemento non dubidou en cruzar a estrada para logo continuar o seu camiño atravesando a praza, chea de automóbiles, pois non era día de mercado. Nos oídos de Rita Casedo soaba con forza a Contra todos de Robe, o antigo vocalista de Extremo Duro. Levaba un paso profesional do estilo do seu uniforme, a camisa ben metida no pantalón, o cinto de coiro ben coidado, sen rabuñaduras visibles e tratado con graxa tinguida para conservalo mellor. Os pantalóns, perfectamente introducidos nas botas, as botas alertaban da súa presenza, enlentecían o seu paso, robusto, fortalecían os seus xemelgos e escintilaban baixo o sol daquela tarde de maio. Ao chegar á igrexa, mudou de dirección para tomar a rúa que levaba ao río, topándose así de socate cun neno pequeno que obstaculizaba a súa traxectoria. Precisou esquivalo para non tirar con el, xa que se cambaleaba no medio da vía, alzando os brazos cara ao balón que perseguía. Unha muller correu tras del e converteuse na vítima da mirada inquisitiva da xente, que non se detivo. Un solo de guitarra amenizou os seguintes 200 metros. As fachadas con fermosas xardineiras de xeranios alternábanse con estruturas ruinosas. Algunhas portas estaban abertas baixo a supervisión única de 2 anciáns sentadas nun poio. Unha delas, Lolita, vestía completamente de negro, agás por un pano de cor azul que levaba atado ao pescozo. A outra, Maripile, lucía un vestido amarelo cuberto dunha casaca branca. Ambas exhibían a mesma permanente, aínda que só a segunda levaba o cabelo tinguido. «A xente!» exclamou Maripili cortándolle o paso a Rita. «Mira que moza máis alta», dixo agarrando polos brazos. «E de que nos soa esta cara, Lolita?» preguntoulle a súa irmá. Casedo, abraiada pola captura, quitou un dos auriculares. «Está todo ben?» «Dimo ti». A rapaza encolleu o cello por un momento, a vella riu. «Que seria! É que traballas para a policía? Xa me ve vostede uniforme». «Vexo,
E non serás ti a filla de Casedo? Sí, Casedo é meu pai. E se habíamos que Casedo tiña unha filla policía? Lolita encolleu os sombreiros e afrouxou o pano. Señora, que teño que traballar. E xa estás casada? Preguntou sen soltala. Que pregunta é esa? Bueno, muller, é unha pregunta nada máis. Que xa faga ela a ti, comentou Lolita desde o poio. Que non se ia ofender pouco a solteirona de Brandán. Nese instante, Maripili liberou a súa presa. Que pasen unha boa tarde, despediuse antes de continuar camiño. Maripili deixouna pasar e logo sentou a carón de súa irmá. Falarás pouco, respondeu a Lolita. Así é todo, podías falar menos. É que senón fálalo ti todo. Ah, protestou Maripili, observando como Casedo se afastaba. Píntache ben ao seu pai, a ver se polo menos sae un pouco máis decente, deixar así á muller. Se non se entendían, que han facer? Pedirlle consello a Deus, por exemplo, porque a igrexa non xa pisan, Non exaxeres, van nos días grandes como o resto da xente, e a cativa, nin unha soa vez a vin na misa. Será por non verte, bisbou Lolita, con esas preguntas que fas. E con esa cara seria, de branco tampouco vai entrar. Sábado, 16:53, Ponte do Candelabro. Casedo foi a primeira en chegar ao lugar do suceso. En canto cruzou a ponte, puido ver como un vello e unha vella latricaban xunto a un burro. A xente, parada no medio do camiño, respirou profundamente 3 veces. Non lle deu tempo a escoitar os últimos versos da canción antes de apagar o aparello. A vella, de rizos brancos e constitución ancha, sinalouna coa cabeza. Na súa cara debuxouse un sorriso difícil de describir, como entre pícaro e desconfiado. O vello, de meixelas coloradas e columna torta, mirou para ela. Na súa face tamén se debuxou unha expresión, peizos apertados, comisuras cara abaixo, as cellas erguidas ata case tocaren o mesto cabelo que aínda lle cubría a cabeza. 2 metros máis alá da parella, entre a excesiva vexetación que ocultaba o regato, os tenis brancos dun corpo sen vida afogábanse entre as xógaras. Os seus axustados pantalóns de cor rosa tamén absorberan auga, polo que os baixos tornaran dunha cor máis escura, case morada. A xente iniciou a marcha cara aos vivos segundo enrolaba os cabos ao redor do reproductor de música. O seu calzado, impoluto, somerxeuse na humidade da herba. Rita volveu a respirar profundamente. Cando o fixo, notou un cheiro doce que non tardou en identificar. A parede de pedra da casa máis próxima estaba cuberta de xazmín. O recuncho de estampado branco destacaba sobre o musgo que recubría o resto da edificación. O burro, de pelaxe prateada, parecía interesado no cheiro ou poida que no sabor. Achegou o fociño ás flores e as súas grandes orellas levantáronse no aire ao inspirar. Un fermoso escenario dadas as circunstancias. «Pouco che levou», comentou o vello a ver á xente. «Non creo que fixese falta tanta presa, non ten pinta de ir a ningures». «Non sexas bruto, Ramón», protestou a vella facendo o sinal da cruz varias veces seguidas. «Con esas cousas non se xoga». «Xogar tampouco xoga», dixo polo baixo. «Nestes casos é importante asegurar a zona o antes posible», aclarou Rita Casedo, colocando a man na cadeira e deixando á vista a súa identificación. «Estabas onda Manolo facendo eses xeroglíficos teus, non si?» preguntou o ancián. Rita sentiu ao mesmo tempo que lle coloreaba a cara. «Veña, miña nena», asegura a zona, «que eu teño as fabas a medio esbagullar», dixo a vella, dirixíndose cara á ponte. «E ti leva o burro á leira dunha vez, que xa tiña que estar ali hoxe pola mañá». «Sí, xefa», respondeu o vello levando a man dereita á fronte ao estilo militar. «Detéñanse aí mesmo», exclamou Casedo con voz autoritaria. «De momento o burro e as fabas fican sen atender. Antes teñen que responder a unhas preguntas». De súpeto, un reído asustou o burro e este comezou a hornear fortemente. O home a cargo do animal non dubidou e foi calmalo.
Tanto a vella como Rita Caseda dirixiron o seu abraio cara á fonte do problema. Un coche patrulla freou repentinamente a 20 metros da ponte, deténdose así no medio da rúa. As luces e a sirena estaban acendidas e non axudaban a tranquilizar o burro. Dous homes, un bastante novo e outro bastante maior, saíron do vehículo e aproximáronse á ponte. O primeiro vestía o mesmo uniforme que Casedo, aínda que o que máis destacaba del era o seu voluminoso peiteado. Caminaba con axilidade, mantendo a postura recta recomendada na academia. Pola contra, o outro home non levaba uniforme e tampouco destacaba por ningún toucado. A este cubría unha camisa de finos cadros cunha chaqueta americana de lã. Os seus zapatos ao estilo inglés soaban como un xilófono a cada paso. «Oíches, Torres», dixo Rita a modo de saúdo, «e logo non poderás aparcar como é debido e apagar esa verbena que tes aí montada». Casedo non recibiu máis resposta que un refungar mesturado co murmurio do río. O vello, colocado detrás da xente, volve por a mesma expresión, peizos apertados, cellas erguidas, engadindo esta vez un levantamento de ombros que remata axitando a testa. A vella esconde unha risada. «Torres», interviu o policía máis centrado en anos, «a xente Casedo ten razón, xa sexa só por non entolar ao pobre burro». Esta vez o axente Torres só comezou a rosmar cando se atopou a uns metros dos seus compañeiros. «Perdoa a miña mala educación», desculpouse estendendo a man cara a vella. «Son o inspector Fabio Gandoi». «Encantada», respondeu cun sorriso. «Eu son Encarna e o animal que coida do burro é Ramón». Foi o que atopou o corpo. O inspector, con notable calma, deu un paso cara a Ramón e a él tamén lle apertou a man. «Bos días, Ramón». Rita Casedo aproveitou os saúdos para sacar un caderno barateiro do peto. Con este movimento caeulle o bolígrafo ao chan. Agachouse a collelo e viu como Gandoi se xiraba e afastaba. «Ía facerlles unhas preguntas cando vostede chegou», exclamou poñéndose de pé a gran velocidade. «Moi ben, axente», dixo o inspector sen dar a volta cada vez máis preto do regato. «Eu voulle botar un ollo ao cadáver». «Mira que elegante o inspector», borboriñou a vella. «Vai como a un pincel». «Señora Encarna, dime, mociña, íasnos facer unhas preguntas, non?» «Exactamente. A ver, comecemos». «Ramón, achégate aquí, que a saber responder mellor que a min». «A ver», dixo Casedo cun suspiro, «cóntenme todo o que fixeron dende pola mañá ata que cheguei eu». «Non xa hai moito que contar», comezou a falar Ramón. «Nós vivimos aí en fronte, e a terra que hai acolá é onde levo eu o Valentín todas as mañás». «Sí, todas as mañás, xa vexo». «Déixame falar, Encarna. A ver, por onde ía? O caso é que onte me leei no bar, vendo o partido, claro, e hoxe non me erguín ata case as 11. Ata as 2 da mañá estivo este condenado. Pareceche a ti que esas son horas para un vello como este? Eu aí non lle me meto, señora. A min o que me importa é o cadáver que hai aí tirado. Seiche eu ben a quen se lle importa. Han de estar as veciñas a falar. Ben sei eu que dúas han ter algo que dicir. Encarna, cala un pouquiño que está a moza a de ter presa». «Un pouco de presa, sí», mente Casedo, mentres escribía no caderno. «Dicías que hoxe non fuches co burro á leira. Iso, que hoxe, ata despois da sesta, non fun ver o Valentín. A iso das 4 da tarde saqueino da corte, que está pegada á casa, e cruzamos a ponte. Por pouco non paro, mais vin uns pantalóns rosados e pensei que era de bo cristián ir ver se todo estaba ben. Ao ver que non respiraba, atei o animal e berrei por Encarna para que vos chamase. «Se no fondo, meu Ramón, éche bo», confesou a vella, agarrándolle a meixela ao seu home. «Só que lle tira moito viño». «2 vasos, Encarna», protestou o vello dando un paso cara atrás. «Só tomei 2 vasos». «Xa, e por iso traías os papos como os traías. Se aínda che cheiro a lento, Ramón. Que muller, tenme máis preso do que eu teño a Valentín».
Moitas grazas, dixo Casedo facéndolle máis caso ao seu caderno que aos vellos. Creo que con iso é dabondo. Moi ben, mociña, se precisas algo máis de nós, estaremos esbagullando fabas nesa casa de pedra coa porta azul. Fabio Candoi, a pesar da súa idade, movíase coa mesma axilidade que os seus compañeiros. Se cadra tal facía con maior gozo. Axeonllouse e ergueuse unha e outra vez xunto ao cadáver. Revirou a testa dun lado ao outro, encolleu o pescozo para mellorar o ángulo de visión. Observou con atención, non obstante, non tocou nada, pois mantivo as mans dentro da chaqueta. Rita Casedo ficou mirando durante un minuto e logo tratou de imitalo. Tirou da tea dos seus pantalóns para que non se tensasen ao se agachar, levou unha man ao queixo como se isto lle permitise ver mellor e repetiu a acción desde o outro lado do corpo. Semellaban dúas moscas voando ao redor dun froiteiro. «Vaia benvida che deu a vila, Fabio», saudou a doutora Luaces. Era unha muller que presumía de engurras próximas aos ollos e de canas entre os cabelos. Todo iso sen engadirlle un só día de idade grazas á súa colorida vestimenta. Chegou acompañada da xente Torres, que sostiña un maletín. «Das interesantes», contestou o inspector. «Non esperaba eu tal cousa». «Atopaches algo?» preguntou a doutora. «Non hai sangue, non hai golpes», apurouse a dicir Casedo. «Nada». «Igual por iso temos unha forense no equipo», remarcou Torres cun aceno que deixaba clara a súa intención de non deixar pasar a oportunidade de devolverlles a Casedo. «Ou pensas que podes resolver calquera caso ti soa?» «Se analizases todos os casos como analizas os meus, xa serías comisario», contestou Rita. «Imos ver como facemos con este caso», dixo Sara Luaces, apartando os cabelos de diante da cara cunha minúscula pinza. «E logo xa veremos se fai falta recordar os erros do pasado», continuou falando segundo se axeonllaba. «Dis que non hai ferida ningunha». «Sara, ti dirás», interviu o inspector Gandoi, «mais a min isto tenme pinta de ser unha simple sobredose». A doutora Luaces chiscoulle o ollo a Torres e esta acelerouse a poñer o maletín no chan. Ela abriuno e, despois de rebuscar uns segundos, enfundou unhas luvas de látex rapidamente. Collendo o corpo polo pulso e polo cóbado, elevou o brazo. Observouno con atención e volveu deixalo na mesma posición. Achegouse entón ao pelo e moveuno cos dedos. De seguido, volveu ao maletín e sacou unhas tenaces metálicas que empregou como panca para desprazar a mandíbula un par de centímetros. «Pode ser. Tanto na pel como no pelo hai mostras de desnutrición», explicou mentras inspeccionaba a boca. «O tinguido louro dana moito cabelo», quixo aportar Casedo, e eu diría que o tinguía miúdo. «Iso é certo, e, con todo, as enxibas non se poñen así só de comer caramelos». Fabio pediulle a Torres que lle pasase un par de luvas. Este sacou o paquete do maletín e ofreceullas tamén a Casedo. Rita ponas de contado. «A min o que máis me fai sospeitar», dixo Gandoi coa man fundida no peto esquerdo do pantalón da vítima, «son estes trebellos». O inspector sostiña unha xiringa e unha cinta elástica. «Torres, vai ao coche e traenos o outro maletín de recollida de probas, anda». «Agora mesmo, inspector». «Mira, deste lado leva o moedeiro». Luaces sacou un pequeno moedeiro do outro peto do pantalón. Era de cor amarela e tiña forma de media lúa. Estaba feito dun material bastante plasticoso que lle recubría os dedos de purpurina a calquera que sostivera. «Tenche un igualiño a miña neta máis nova», comentou o inspector, «mais o seu é de cor morada». «Non hai máis que unhas poucas moedas de cobre e un DNI», dixo pousando sobre as mans de Casedo. «Doutora, vai ter que apurar. Os veciños xa botaron a lingua a pacer e como a noticia siga o curso normal da información nesta vila», berrou Torres, segundo se achegaba. «Logo saberán as mamagaias». «Íache ter gracia a ti que lle chamasen así a túa avoa», protestou Rita devolvéndolle os berros. Torres viña algo apurado e cun maletín negro.
A uns metros de distancia, outra xente carrexaba unha peza de gran tamaño. Todos miraron cara a ela, pero rapidamente devolveron a atención ao corpo. Noa, a vítima chámase Noa, dixo Torres sufocado antes de poder ver o documento. Gaiteiro Smith, segundo o DNI. Queres dicir que é cliente habitual do cómodo hotel Calabozo? Preguntou a doutora con picardía. Non exactamente, interviu Casedo, forzando a voz. Nunca pasou unha noite inteira. Trátase máis ben da típica persoa que molesta e que ás veces é complicado mandar a dormir á mona. Algunha vez fixemos de taxistas, engadiu Torres, cando se negaba a marchar de algún pub á hora de peche. A parte diso, non che sabería dicir máis. Eu voume arriscar a dicir que súa nai é inglesa, dixo a doutora cun divertimento na voz máis propio dos xogos de mesa que da vida real. Polo do apelido, digo. Naquel momento, a axente Parra chegou onde eles cargados cunha táboa amarela de fibra de vidrio que deixou no chan. Tratábase dunha moza nova a que se lle escapaba un sorriso ata en presencia dun cadáver. Sara, hai que recoller, advertiu a axente Parra mentras apertaba a súa cola de cabalo. Está a baixar unha comitiva polo camiño da igrexa. Xa che dixen eu, xa o saben as dúas Torres freou en seco ante a mirada de Rita Casedo. Maiores ás que lles gusta saber o que ocorre na parroquia. Pode ser, conviu a xente. Atopeinas eu cando viña de camiño. Non viven moi lonxe. De acordo, aceptou Luaces. Sempre con presas. Ata nunha triste aldea de Lugo vai a xente con presas. Sinto, descúlpase Parra. Xa sabes que o comisario Navaza anda ás voltas coa súa carreira na política e... Sei, muller, sei. Torres e Casedo aseguráronse de que as evidencias se atopaban ben resgardadas no moletín correspondente. Parra e Gandoi axudáronlle a Luaces a introducir o corpo nunha bolsa. Oiches, Laura, dixolle a doutora á xente Parra. Agora que te teño diante, teño que agradecerche que me falases da copa menstrual. A miña filla está encantada. Para min foi un cambio enorme. Non só pola comodidade de non ter que preocuparme se levo suficientes tampóns, senón porque cando me puxen a facer contas, moito se aforra. Sí. Eu como xa hai tempo que non preciso nada diso, andaba moi desactualizada. De que estades a falar? Preguntou un inspector ocupándose de elevar o torso do cadáver. Pois mira, Fabio, a miña filla leva xa un par de anos coa regla e fai nada comezou a usar como unha copa de silicona que no canto de absorber o sangue recolle durante moitas horas e logo baleírase no váter. Ao comezo usaba unhas compresas porque eu foi o que usei case toda a miña vida. Ora ben, no verán, coa calor, irritábanlle a... A parte diso, interrompeu na Parra, que enloitaba por encaixar os empapados tenis brancos dentro da bolsa. Non hai quen faga exercicio con semellante envoltorio nas bragas. Xa, cando me operaron da próstata, levei un par de semanas desas compresas cirúrxicas que semellan moito as que emprega a miña muller pola noite. A verdade, non me imagino usalas unha semana ao mes durante media vida. Por iso mesmo, dábame un pouco de reparo ensinarlle a miña pequena a poñer un tampón. Muller, exclamou Parra, nin que un tampón lle fose a quitar a virxinidade. Eu ben te entendo, Sara. Unha nunca sabe cando é o momento correcto para falar de certas cousas con eles. Preocúpache meterlle na cabeza unha idea demasiado cedo, mas tamén lle preocupa a un que, vivindo no mundo en que estamos, se atope nalgún problema e non teña a información que nós lle deberíamos ter dado. Exacto, corroborou a doutora. Pásame o transfer, que o introduzco eu por este lado. Moi ben, dixo Parra xirando o corpo cara ao seu lado coa axuda do inspector. Agora dime, está ou non está contenta coa copa menstrual? Sí, Laura, sí, tiñas razón. Ao comezo resultáballe algo raro lidiar coa sangue.
Claro, ata que unha colla algo de práctica, pois hai algún escenario ben sanguinario que limpar, riu Parra acompañada de luaces. E agora? Preguntou o inspector interesado. Nada, agora esteriliza antes de usala como se fose un biberón e logo pona e limpa pola mañá, á volta ao instituto e antes de dormir e listo calisto. Pódese ter posta ata 12 horas seguido, aclarou Laura. Como teño pouco fluxo, a min con limpala ben pola mañá e a noite chégame. Pois sí que soa como un avance, dixo Fabio agarrando unha das asas da táboa de transporte. A de 3. 1, 2, 3. O corpo non era pesado, así que o traslado non lle supuxo moito esforzo. Mentre os policías abrían as portas do furgón, varios pares de ollos observábanos. Lolita e Maripili chegaran á ponte xunto con algún curioso máis. O cadáver agochado baixo a negrura do plástico tornábase evidente ante as olladas da veciñanza.